A Pobra somersese na micoloxía por noveno ano. Talleres, charlas, exposicións ou degustacións forman parte da programación deste ano. O Concello da Pobra do Caramiñal recupera unha das actividades estrela do outono, as xornadas micolóxicas. É a novena edición desta iniciativa na que se afonda no mundo dos fungos e dos cogomelos e que xa arrancou co lanzamento do concurso fotográfico, cuxo prazo de participación xa rematou e que conta nesta ocasión con 25 participantes. Sensibilizar sobre a necesidade de conservar ben os nosos montes para que sigan producindo este produto que de interese culinario, de interese científico, de interese pois, para a xente que amamos a natureza. Bueno, se repiten actividades como moitos anos, algunhas as vamos variando e hai algunha pequena novidade. Contamos cunha charla o venres 7 de novembro, que sempre buscamos unhas charlas un pouco de especialistas sobre algún tema. Despois de facer varios anos charlas de iniciación, pois ora buscamos por afondar un pouco máis no tema e este ano pois vai a ser sobre o xénero rúsula, que é un xénero que, como os aficionados saben, é dos complicados que hai dentro do mundo dos fungos. José María Traba será o encargado de impartir a charla que se titula Ben coñecer o xénero rúsula, por se che pica a curiosidade, e que impartirá no auditorio da Biblioteca Municipal a partir das 8:30 da tarde do venres día 7. A pequena novidade que presentamos este ano é que a exposición que sempre facíamos o domingo, que era cando facemos a saída ao campo, que será o domingo 9 de novembro, pois vamos a adiantala e xa o sábado estará no Mercado de Bastos e a xente poderá disfrutar un pouco máis dela. Haberá actividades destinadas aos máis cativos que se desenvolverán este mércores cos talleres micófilos nos colexios Salustiano Reeiras e no Pilar Maestú Sierra. Para que eles descubran como traballar ou como relacionarse con estes seres vivos cando os ven no campo e un pouquiño empezar a meterlle a curiosidade por estos fungos, non? O sábado realizaránse 2 obradoiros pensados para un público familiar e tamén adulto. A mañá vai a ser o obradoiro familiar que consistirá no cultivo de un xénero que vemos nas tendas, o xénero Pleurotus, vale? Entonces, o obradoiro familiar ten límite de plazas, son 20 plazas, considerando o adulto e máis o neno que vai, bueno, acompañando, non? Quen acompaña o pai ou a nai. Trasládase a mañá este obradoiro e pola tarde teremos o mismo obradoiro, pero pensado para solo persoas adultas. A primeira actividade desenvolverase de 11 a 1 e a da tarde de 5 a 7 no local da Confraria de Pescadores e o domingo pecharánse estas novenas xornadas micolóxicas. Temos a saída ao campo ás 10 da mañán, como facemos todos os anos. Normalmente facemos na Serra do Barbanza, veremos un pouco como está a situación en canto á produción de cogumelos nese momento e a veces temos cambiado de lugar, pero bueno, se decide, por eso necesitamos o contacto, a inscripción previa cos participantes e se lles informa de onde vamos. Logo continuamos coa exposición do que se recolleu na saída, os xuntaremos ao que xa teremos no Mercado de Abastos e a entrega de premios do noveno concurso fotográfico que se fará ese mismo día, tamén é a tradición que famos así. E finalmente teremos a degustación gastronómica, o show cooking, que este ano volvemos a contar con Quique Piñeiro. Para as actividades que requiren inscripción previa é preciso anotarse mandando un correo a apobra.micoloxía@gmail.com.